A orixe da palabra, do conto, do misterio, está unida indisolutamente co lume. Cando o home primitivo galego, se me permiten a redundancia, inventa a fogueira, olla para as chamas coa mesma fascinación que aínda hoxe sentimos ao ver o fogo. E como o galego e a galega, modernos ou primitivos, non poden ver sen ter que tocar, un daqueles cromañóns díxolle ao inventor do lume: «Deixasme ver!» e botou llamado a brasa candente. Ao sentir a queimadura, dixo instintivamente: «Chispa!» Hoxe diríamos algo máis forte, mas daquelos palabróns estaban sen inventar. Había moito atraso. Daquela chispa inicial naceu o enxeño, a ocorrencia, a saída imprevista, as sinapses neuronais, o humor, os contos, o había moito tempo, non che digo que non, o tú xa me entendes, o se mo chega a contar outro non llo cría, o se non é certo é parecido, o quen conta un conto aumentalle un ponto, o a min pasou o mesmo, o xa dicía o meu avó, o que morra aquí mesmo a quen se lle conte. E con estes díxomes, chegamos a esta lareira dos contos moderna que é o teatro. Non sei se me entendes.